Atopámonos agora nun lugar deste espazo que poderíamos considerar unha pradeira salobre, que en algúns puntos chega a converterse nunha zona de marisma, especialmente de tipo xunqueira. Aínda que a zona máis netamente de marisma encontrase na outra beira da lagoa que temos xusto enfronte. Dende as zonas da beira-mar cara ao sistema dunar, hai tres factores químicos cuxa concentración vai decrecendo. A concentración de nitróxeno, polos restos da ribazón con algas e outros seres vivos en putrefacción. A salinidade e a basicidade do solo, debida fundamentalmente ao depósito de cunchas, algas calcáreas e guano. Porén, neste caso temos unha lagoa detrás da zona de dunas, o que provoca dúas situacións que fan que isto non se cumpra exactamente así neste lugar. Por unha banda, os aportes de nitróxeno das algas que entran pola desembocadura cando sube a marea. E por outra, as inundacións do mar, máis ou menos frecuentes, especialmente en épocas de mareas vivas, que aumentan a salinidade neste espazo, o que dá pé á aparición de especies adaptadas a elo.